Análisis periodístico. Eu teño meu, pero evidentemente non o vou a facer público, claro. Se me preguntades, eu contesto. Que crees que le pasó al equipo para este resultado? Bueno, Córdoba nos presentou problemas. Digamos que cando Córdoba tiña forzas, digámoslo así, no primeiro tempo, pois tiña a pelota, sacounos a pelota, e nos tiñamos problemas para ter a pelota. Estuvimos ben a nivel defensivo, controlamos ben o Córdoba, sin demasiados problemas, pero evidentemente, cando non tes posesión e non tes capacidade de ataque, en segundo lugar, se non a recuperas, pois tampouco vas a facer contraataque. Ese foi un pouco o primeiro tempo. O segundo tempo foi diferente. Eu creo que cando Córdoba baixou un pouco, esa presión non foi xa incisiva sobre nós, non foi forte sobre nós. Eles baixaron un pouco, creo que a nivel físico, baixaron a presión como mínimo, e o equipo, pois sí, ante esa presión, o equipo foi capaz de combinar máis, de xogar máis, de chegar máis, de tirar máis, etc. Pero non foi suficiente, non tuvemos a claridade suficiente para facer unha oportunidade de gol para empatar ese gol co que o Córdoba se adiantou, un balón parado certamente ou doblemente estúpido. De Carrillo, podíamos decir. O gol de Carrillo. Bueno, tanta falta como a primeira falta, a falta en sí, como a resolución. Bueno, non era a nosa solución ante un balón parado, non defendemos así, pero os xogadores se colocaron así. Faltaba un futbolista en un sitio determinado. A falta ben precedida dunha falta que fai no xogador. Bueno, é un pelotazo adiante, podría haber unha falta que podíamos reclamarnos unha falta, pero bueno, a solución sería non haber cometido a falta e resolver o balón parado de forma diferente. Unha vez que o Córdoba fixo ese balón parado, claro. Entre dicho 4-1-4-1, me parece que o equipo cambiou e porque tivo máis oportunidades, quizás o máis co corazón Cazareu nos últimos minutos. Sí, hombre, hai que pensar que a situación era, xogamos con Juan Domínguez de media punta, bueno, unha situación un pouco forzada para él. A continuación, no segundo tempo, poñemos, creo que Juan Domínguez volveu un pouco ao seu sitio natural, bueno, apostei por Bicho como media punta, non? Bueno, o equipo tuvo un pouco máis fluidez, nunca se sabe se porque había un pouco máis de talento no terreno de xogo, porque a presión do Córdoba era inferior. Eu creo que o partido estaba para nós, e, por lo tanto, a pesar, ou faría igual, se non houbera o gol, seguramente, daste conta que o partido está para ti, que o teu equipo empuxa, bueno, e buscas solucións ofensivas, non? Foi o que eu intentei, non? Facer, pero, xa digo, non foron suficientes. Estuvemos ben, en xeral, a nivel defensivo, sen moitos problemas, pero está claro que o Córdoba puxonos, especialmente no primeiro tempo, en serios apuros. ¿Crees que el empate hubiese sido un resultado más justo? Bueno, eu creo que sí, ¿no? Pero bueno, hai que facer un gol e nós non fixemos, e a Córdoba fixo un, e por lo tanto ganou con xusticia en este sentido, ¿no? Pero creo que por méritos, digámoslo así, pues sí, é posible, pero é unha tontería decilo porque non vale para nada. Bueno, o chaval esforzouse ao máximo, pero o que si falla un pouco no equipo, pois é un pouco de axuste, non? Quero dicir que é o primer partido co equipo, está claro que axustarse ao ritmo, en primeiro lugar, ao ritmo do equipo, e aos compañeros tamén costa, e a veces daba a sensación de que a súa situación non a tiña moi clara, non? Pero bueno, esforzo máximo, e iso de momento é o único que lle podo pedir. Estou contento con Rudi, pois bueno, tamén estades vendo, pois é un chaval que o primer partido que xoga completo desde hai moitísimo tempo, e bueno, ten detalles importantes que espero que se fagan máis continuados e se convirta en un futbolista sólido. Está moi ben, Fernando, construir un equipo de factoría mundo do fútbol. Apenas rodeado xogadores, marchanse los centrais,
Carlos Marchena, estás a piques de que non se está a fruta madura. Eso é de momento inviable porque, como dixen aquí xa outro día, non incorporaremos a ninguén que non sea dianteiro, de momento. Por lo tanto, non hai posibilidade ninguna de que veña ninguén máis que non sexa dianteiro. Primeiro serán os dianteiros, e despois, se podemos, incorporaremos, pero a condición está claro que donde o equipo necesita son dianteiros e por eso esperaremos. Por que? Porque temos problemas. Pois hasta o día 2 de setembro. Hasta cando vais a esperar por Queijo, por exemplo? Non quer decir que esperemos por Queijo, non. Pois a espera acabou xa. Se temos posibilidade e nos deixan, pois ficharíamos o que quixera vir, evidentemente, ou o que puidera vir. Teme que se poida ver na obriga de prescindir de algún xogador dos que forman o armazón do equipo? Non, seguro que non. Non, porque non tería sentido desfacer unha casa para quitar unha peza importante para meter outra, non. Non. Os que eu considero que son importantes, pois seguirán no equipo. Metes a Juan Carlos de Sí. dereita. Eu, personalmente, que interpreto que unha reivindicación de Fernando, que necesita un home rápido, que os xogadores rápidos, Juan Carlos non é un xogador de... Bueno, no, ou sí, no, que quero decir que o que pasa é que habría que construir un equipo diferente, sabes? É dicir, Juan Carlos pode xogar por banda perfectamente, xoga Ardá no Atlético de Madrid, sin ir máis longe, no? Tamén é un centrocampista creativo, no? Podría xogar perfectamente, pero o equipo tendría que estar construído de forma distinta. Está claro que Ardá Juan Carlos é unha solución tal como eu tiño concebido o equipo, con Rudi polo outro lado, pois de emerxencia. Eso é verdade, non? Pero que pode xogar por fora tranquilamente. Sí, o campo de Arizmendi estaba obligado, estaba mareado, sí, non pudo sair no segundo tempo. Dá a sensación que o que sí que está deseando é que chegue xa o día 2 para saber realmente con que pezas pode contar o equipo ese que... Sí, evidentemente, hai moitísimos, hai meses xa que estou suspirando por ter o meu equipo, non? É dicir, reunirme con eles somos nós. Eso, hasta o día de hoxe, pois non puido ser, non só polos que faltaban, senón que polos que se tiñan que ir. Eso, evidentemente, é unha situación complexa, pero, bueno, creo que a levamos ben, que a superamos dentro das nosas posibilidades e estamos aí. A derrota non nos vai a parar, evidentemente non nos vai... Hombre, sempre un queda un pouco decepcionado, pero como vos dixen aquí outro día, sabemos que vamos a perder partidos, isto é parte do proceso. Sí. Chega o día 2, e eu vou pegar unhas palabras que dixeche cando chegabas ao Deportivo, como tiña déficit de preparación física. Eu, o Deportivo, o día 2, vai a ter... No, eu nunca dixen que tiña déficit de preparación física. No, esa non... Sinto, non dixen eso. Algo parecido. No, algo que tú interpretes. No, eu non dixen eso, porque eso sería... No, eu dixen que faltaba un cacho para dar o seu máximo. E eu chego o día 2, o Deportivo non vai a ter déficit de pretemporada, porque os que se incorporan agora... No, eu creo... No, evidentemente tendré que iros integrando pouco a pouco os recén chegados, no, pero eu creo que se mirades, se o partido se lee desde o punto de vista da preparación, é dicir, que equipo acabou máis fuerte que quen, isto é evidente, porque eu xa expliquei aquí, quero dicir, cando o Córdoba nos pudo, incluso nos sacaba a pelota. Cando o Córdoba realmente se ve un pouco a máis, porque é un pouco a explicación que eu lle dou a sensación que o noso equipo a ese nivel está ben preparado, incluso os que non estuveron con nós. Evidentemente, non é igual entrenar un mes e medio xuntos que 15 días, unha semana, etcétera, como teño algúns xogadores, non? Pero por aí non vai haber problema, creo. Sí. A pesar da derrota, cada vez as sensacións dos últimos minutos, sobre todo cando dicen anteriormente, cando metes a bicho, cando as palmas, a mí dá a sensación que estamos en 4-1, o Deportivo é o mellor, había máis, máis talento. Nunca se, quer decir, que é moi difícil facer unha valoración, que o Córdoba iba gañando xa, non? Polo tanto, vense un pouco máis atrás,
o equipo que vai perdendo pois vai un pouco máis a desesperada, nunca sabes se é realmente por poderío técnico-táctico e por razóns a veces emocionales do teu equipo ou do outro. Eu estou contento cos chavales, cos que saíron, fixeron o máximo que poderon, pero bueno, tampouco podría decir cal foi a razón por a que no segundo tempo pois, o equipo se amosou unha mellor cara. Eu creo que foi un pouco estado de forma do meu equipo con respecto ao rival, ¿no? Vale. Ok, chao. Mañana 10:30, ¿vale? Mañana 10:30.